Os primeiras veces nas que quedamos, Abel salía cos seus amigos e me mandaba unha mensaxe de dicindo se podía quedarse na miña casa. Entón Abel entraba na miña casa a escondidas, metíase debaixo do canapé da cama, mentre miña nai non marchaba a traballar. Eu non sabía que aquela vez meter a Abel debaixo da cama. Bueno, que estaba escondido ali debaixo da cama para estar un ratiño xuntos, claro. Nin sentín nada tampouco, Pois dormir no canapé, a verdad que non era moi cómodo. Estabas ali pechado, pero... Isto pasou varias veces, non só unha. Que eu sepa, só foi unha vez. Despois, cando salías para arriba, pois... Iso do debaixo da cama, ai, Dios mío. Só foi unha vez. E despois, ao final, puxémonos de acordo e vimos a vivir para casa da nai de Tania. Pois a convivencia na casa da nai de Tania, pois a verdad que bastante ben. Surxiunos a oportunidade de irnos a vivir xuntos á casa da avoa de Abel. Nese tempo, pois, ela xa non vivía nesa vivenda. E ao final, pois nada, quedoulle de herencia a Abel e estamos restaurándoa. Eu quería ser papá xa porque senón despois xa pasa o tempo e non tes a mesma vitalidade que agora. Agora somos papás de unha nena e a verdade é que foi o mellor que nos puido pasar. Agora casamos porque xa que temos unha pequena, pois dar un paso adiante po día de mañán.